a todos e todas, saúdos de Pablo Cartello. Hoxe encontramos baixo influencia dunha borrasca que se atopa ao norte de Vales. Durante a xornada de hoxe teremos o ceo cuberto, con chubascos intermitentes, algo máis frecuentes na metade norte. Esta situación continuará durante a fin de semana, como vemos na previsión de Metogalicia. O máis salientable non será a chuvia, serán as temperaturas que seguirán sendo bastante baixas para a época do ano, con neve nas montañas de máis de 1200 metros de altura. As temperaturas subirán cara a mañá e o domingo, pero hoxe espérase unha máxima de só 14 graus, mentres que estoutros días será de 16, con mínimas sobre os 9. A causa destas baixas temperaturas é unha masa de aire frío que se encontra sobre a zona norte da Península Ibérica. Xa sabedes, ata o 40 de maio non quites o saio. Saúdos dende Ares.